Coincidindo co 50 aniversario da Casa da Matanza, a Fundación Rosalía de Castro promove esta exposición itinerante que xa se pode visitar na Praza do Emigrante da Pobra ata o 5 de abril. A mostra, comisariada por Pepe Barro, pretende poñer en valor a recuperación e musealización do inmoble ao tempo que fai un repaso pola súa historia, dende que en xullo de 1971 abriu as súas portas ao público. Son 50 anos da Casa Rosalía. Son 50 anos dunha victoria extraordinaria que conseguiu o pobo galego unido en momentos moi difíciles para restaurar, para dignificar un centro, un espazo que todos consideramos hoxe unha referencia da nosa cultura. Foi hai 50 anos, vivía aínda Franco. A historia desta casa é a historia dun esforzo que uniu a todos os galegos e galegas arredor dun emblema que nos representa tanto en Galicia como no mundo. A exposición está promovida pola Secretaría Xeral de Política Lingüística e a Deputación da Coruña. No acto de inauguración estivo presente a deputada provincial de Normalización Lingüística, María Muiño. Unha exposición que dende a Deputación queríamos contribuir a súa itinerancia para chegar a diferentes concellos, para chegar o que é a figura da propia Rosalía, pero tamén o que é a historia de como, a través das donacións, da aportación e da vontade de diferentes entidades e persoas individuais en tempos moito máis adversos que o de hoxe, se contribuiu á existencia desta casa museo, se contribuiu a guardar a memoria, a contribuir a divulgar a figura de Rosalía. Os primeiros en coñecer a mostra foron os alumnos de sexto do Colexio Salustiano Reieiras, cunha visita teatralizada da man da propia Rosalía, encarnada pola actriz Tero Rodríguez.